A voceira do Grupo Municipal Socialista no Concello de Ourense, Natalia González, ofreceu unha rolda de prensa diante da antiga prisión provincial, que padece xa 38 anos de olvido e abandono dende o seu peche e que data do século XIX. Para informar de que o goberno de Gonzalo Pérez Jácome perdeu novamente a oportunidade de rehabilitala con fondos europeos para outros usos. Pero nós o que si confirmamos a día de hoxe é que o Concello de Ourense perdeu esa posibilidade de subvención por incumprimento de dous requisitos básicos, que parece mentira, pero é así. Un deles é que non acreditou convenientemente a declaración de Vic da antiga cárcere provincial e outro deles que non acreditou suficientemente a disponibilidade de crédito, a retención de crédito correspondente á aportación orzamentaria do Concello nese proxecto. Digamos que dous requisitos que eu penso que serían facilmente cumpribles por calquera administración pública. Dito isto, para nós é un fracaso máis do alcalde de Ourense e do seu equipo de goberno municipal.